O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e dou-vos a benvida un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural de Radio Eume no que facemos un percorrido polas diferentes actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada programa, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida un programa máis a este Recuncho dos Libros. Hola, bo día. Ben, dicíamos, como xa é habitual neste programa, que facemos un percorrido por todas as actividades que nos propoñedes día a día da semana, imos facer pois esa visión de toda a semana que temos. Comezamos mes, anticipamos que xa temos nova autora do mes, pero antes de meternos en profundidade e ir parándonos en cada un dos días desta semana, se che parece, comentamos ese novo centro de interese que nos propoñedes para estes vindeiros días aquí na Biblioteca Pública, que ten que ver co turismo e cas viaxes, non? Sí, como empezamos o novo mes e este mes é un mes vacacional por excelencia e de festa, pois vamos a propoñer un centro de interese con libros sobre turismo, guías de turismo para as cidades, as diferentes comunidades de España, e tamén con libros de ficción que se desenvolven nunhas vacacións ou na praia, bueno, e en época vacacional, digamos, ¿no? Un pouco pensando nesa gana que tes ao mellor no verán de irte para a praia e levar un libro así que seña doado de ler e que te entreteña, e por outro lado tamén en quen está pensando en preparar ao mellor unha viaxe e quere un pouco ver que actividades pode facer ou que cousas de interés pode ver en diferentes espacios ou en diferentes sitios. Temos algunhas guías do territorio nacional, temos algunhas guías do estranxeiro tamén, algúns libros, por exemplo, temos uns DVDs específicos sobre gastronomía de diferentes países, por se alguén tamén ao mellor viaxa pensando na gastronomía, ou algúns libros sobre turismo rural. Entonces, bueno, digamos, para quen está indeciso a donde dirixir as vacacións, pois de un pouco unha axuda. Sí, porque ademais tamén sempre estamos afeitos, non, a toda a información que requerimos para organizar viaxes. Vamos directamente a internet, que xa nos dan moitas programacións feitas, non? A veces quizáis esta é unha ocasión de tomalo como con máis calma, de ser máis reflexivo, de poder ler, pois eso, con máis pausa toda a oferta turística que nos pode presentar unha cidade, unha vila, unha rexión, e aí poder decidir sen necesidade de que sexa a internet quen decida por nós. Sí, digamos que dunha temporada para aquí as guías perderon un pouco a súa preeminencia con respecto a internet, porque é certo que internet é cómodo e te ofrece unha resposta rápida e tal, pero tamén é agradable ao mellor ler tranquilamente pois a descripción de unha igrexa ou de calquera monumento, de calquera cosa de interés, para ver se realmente te apetece ver eso, non? E ao mellor eso non cho dá tanto internet. Claro, e por outra banda temos o que dicías ti, non? Esa proposta de ficción, de novelas que transcorren durante as vacacións, e a min invariablemente sempre que falamos desto venme á cabeza aqueles libros que eu leía de rapaz que eran os 5, que sempre vivían como nunhas vacacións perpetuas. Entón lévame a esa época da preadolescencia e desas aventuras xuvenís que bueno, que tan bons momentos me fixeron pasar, e si me parece dende logo unha proposta moi recomendable esta que facedes. Sí, a min tamén me levo os 5, pero aos nenos de hoxe, por exemplo, levalles os bolechas, e toda esta colección de os bolechas en tal concello, os bolechas en outro concello, onde destacan, tamén temos os bolechas nas Pontes, o que destacan, digamos, as cousas así interesantes para ver nese concello, e bueno, me parece que pode ser unha proposta interesante. Moi ben, pois agora revisado este punto de interese que nos propoñedes para estes vindeiros días, se che parece comezamos xa como é habitual, non? Ese percorrido diario por todas as diferentes propostas que nos traedes dende a biblioteca, e o luns invariablemente día de novidades, onde aparecen esas novas publicacións tanto para público adulto como para público infantil en galego e en castelán.
Sí, traigo vos primeiro para público infantil unha novela que seguramente casi todo o mundo conoce, pero ninguén leu, que é A Bella Maya e as súas aventuras. A novela na que se basa a famosa serie de televisión que vimos todos cando éramos pequenos e que todavía ven os nenos de hoxe e as nenas de hoxe, pero que originalmente é unha novela alemana de 1912. Que conta a historia desta abella, digamos que decide que un pouco díscola e decide irse do enxame e escaparse á organización, digamos, esa, e empezar a aventurarse ela soa polo mundo, no? A pesar de unha lectura un pelín complicada desde o punto de vista político, porque a Colmea e todo eso ten como unha estructura moi militar e un poquito a veces machista e ao mellor racista, pero bueno, que é moi leve, ten toda esta aventura da bella, como de afianzarse un mismo e tamén da axuda dos demás, no? Os amigos que vai atopando, despois tamén fora do común nas abellas fai amiga de outros insectos, e ao final, pois, a mellor tamén e tamén está como retida durante unha temporada polos abelleiros que son como as abellas que son as avispas, perdón, que son como enemigo natural das abellas, no? Todos coñecemos a serie de televisión xaponesa e seguramente moi pouca xente leu a novela. É unha novela que publica Sushi Books, que recupera moitas novelas tradicionais e que además teñen un formato moi atractivo, ten unha portada de Blanca Millán moi chula e unha traducción de Eva Almazán. E, bueno, temos esta posibilidade de ler este libro en galego e para rapaces e rapazas de máis de 9 e me parece que pode estar chula e interesante. Bueno, diste, claro, é froito dunha época social e política de fai máis de 100 anos, claro, que moitas cousas que se lle achacan, por exemplo, tamén a Tolkien, non? O tema do racismo e machismo nas súas publicacións, pero tamén hai que entender que os autores son froito desa época social. E, bueno, referíaste ti á ilustración e, como tamén é habitual, sempre temos moitos dos libros dos que falamos, a mí lembrame moito esta ilustración, aquel videoclip famosísimo do Xabarín Club de Carmiña Bacaloura. Pode ser, sí. Despois o libro non ten ilustración, solamente ten esta ilustración na portada de Blanca Millán, que está moi chula, verdad? Pero non ten ilustracións, porque é, bueno, unha novela, o sea, claro. E evidentemente eso, é unha novela de 1912, non lle podemos pedir, temos que contextualizala no seu momento, non? Pero eu creo que é unha novela que os cativos lles pode gustar e ser interesante, e a serie todavía está hoxe disponible en algunha plataforma, o sea que se alguén se quera chegar tamén ao personaxe desde os debuxos animados, pois tamén o pode facer. Esta era, como dicías, a recomendación en galego, e temos tamén unha recomendación en castelán. Sí, a recomendación en castelán é de unha colección que se chama Aprende a ler con los detectives zopencos. Este tipo de coleccións de aprender a ler teñen bastante éxito na biblioteca. Son libros que están dirixidos a rapaces e rapazas que están botándose a ler sós, digamos, e que teñen pues, un formato de texto en mayúscula para que seña máis doado, rimado, para que tamén seña como máis doado de ler e bueno, e son moi, os prestamos moito e son moi atractivos. Este dos detectives zopencos, en este caso, este título que traigo hoxe se chama El huevo de oro robado e, bueno, é unha obra de Mar Venegas que, además, como non é unha traducción, ten esa frescura da rima moito máis clara, digamos, e además ten un engadido, digamos, que na metade do libro trae como 2 páxinas desplegables que lle permiten ao lector escoller un final ou outro final. Entonces hai como final 1 e final 2. E tú podes escoller cal dos finales queres ler. Digamos que, bueno, bonito eso, ten ese pequeno engadido de
que tamén nos lembra a nosa infancia cando había aqueles libros nos que tú ibas escollendo diferentes pasos, algún deses temos tamén na biblioteca. Os protagonistas son uns animais non tan habituais dentro das historias de infantil, hai un porco que se sí, pero despois o outro son un morcego e unha hiena, o sea, non é tan habitual eso como protagonistas de libros de infantil. E nada máis, que vos animo a eso, para lectores a partir de 5 anos, nenos que están aprendendo a ler, e temos unha colección destes detectivos zoopencos que pode resultar chula para esa idade. Sí, ademais, como sempre, non? Como xa é habitual neste tipo de publicacións, as ilustracións moi chulas, os animais tamén moi caricaturescos, porque iso, a pesar de non ser os habituais en protagonistas, non, en estas aventuras infantís. Dicías ti, non? Estes libros que eu tamén lembro de ler, os de Elixa a túa propia aventura. Sí, Elixa a túa propia aventura, sí. Son moi bonitos. Hai un libro, temos un libro clásico que si me acordara do autor, ahora decíabolo, pero non me acordo, que temos un libro clásico na biblioteca dun autor alemán que é precioso, que vas elixindo a historia, pero además para pasar ao seguinte capítulo tes como que resolver un enigma. Que está nunha ilustración e é moi chulo eso tamén. Xogar cos libros tamén é unha forma de facerte máis lector. Cando eres rapaz, que te ofrezcan esa posibilidade, digamos, de xogo, de participar na lectura activamente, de ser ti parte de quen decide, digamos, como se desenvolve a historia, pois pode ser interesante. Sí, é que aparte que eu teño a lembranza de que na época do colexio da EXB, non, sobre todo no terceiro ciclo xa, que era sétimo e octavo, e demais por aí, na biblioteca pedíaos moitísimo porque, claro, eran o que dis ti, non, fomentan ese hábito lector, porque ao final estás xogando, estás, como dicía o título do libro, vivindo a túa propia aventura, non é ler unha publicación de forma lineal, e ademais que cada vez que volvías a ler comezabas, non, a ler e ibas facendo diferentes escollas e a historia iba cambiando, porque ao mellor chegabas a un punto onde a historia non tiña resolución, tiñas que volver a empezar. Entón, queires que non, metíate moi dentro da historia, e quizáis non sei se siguen moito en vixencia ese tipo de publicacións, pero a verdade é que sí que lembro que, dende logo, a min axudoume moito a xenerar ese hábito lector. Claro, si xa decimos que un libro calquera ten tantas lecturas como lectores, e que ese libro, además, cada lector tiña diferentes lecturas, o sea, podías levar, digamos que, a historia por diferentes camiños, e era como se nun mismo libro tuveras varios libros. Entonces é moi chulo eso. Bueno, pois deixamos estas recomendacións infantís, pasamos xa a recomendacións para adultos, non? Sí, para adultos traigo vos en castelán unha novela de Ray Loriga. Bueno, Ray Loriga é un autor bastante coñecido, pois un pouco da miña idade ou así, que no seu momento o sea, que tuvo unha repercusión importante dentro do digamos da literatura española, ¿no? Neste caso traigo vos esta novela que se titula Tim, e que conta, o narrador desta historia conta que se desperta nunha cama que non recoñece, nun espacio que non recoñece, lle costa traballo saber que ten ao redor, incluso lle costa traballo reconocerse a sí mismo, ¿no? Entonces, digamos que traballa un pouco sobre, ou vai un pouco sobre a cuestión da desorientación, do autodescubrimento, da creación dunha identidade. E reflexiona unha cosa que me parece super chula en eso, pero para eso é un tema que a mí tamén me parece interesante, que é como digamos que a propia identidade se construe a través dos demás e coa mirada dos demás, e como é tan difícil construir unha identidade propia se non tes en quen mirarte, se estás aillado, se non tes un referente do outro lado, ¿no? E fala un pouco deso esta novela, e tamén fala dos recordos e hasta que punto son falsos ou reconstrúen a realidade e non son, digamos, totalmente verdade, ¿no? Dentro de que a verdade non sei se existe, pero esta cosa de a veces de como nos traicionan os recordos, porque temos como unha creación literaria sobre os nosos propios recordos que a veces non ten por que estar moi preto da realidade.
unha prosa moi interesante, un autor minimalista, unha novela curta de ler e creo que pode resultar interesante. Foi unha desiderata dunha usuaria da biblioteca e realmente me parece que pode ser unha lectura moi interesante. Sí, é que iso que falas ti agora sí que creo que nos ten que facer reflexionar moitas veces sobre como idealizamos, non, moitos recordos, tanto para ben como para mal, e que a veces son recordos compartidos. Cando outra xente che fala desa mesma vivencia, esa persona ten outro recordo, outra imaxe completamente diferente, non? Bueno, dende logo un comezo, como ti nos fixeches, como unha presentación, un tráiler do que trata a novela, dende logo, a min pareceme bastante intrigante, canto menos, non? O non saber un pouco quen eres, onde estás, non recoñecerte, e o que dis ti tamén, como necesitamos ese factor ambiental, ese espello, que son os demais, que son os que nos dan logo a imaxe do que somos nós mesmos, non? Realmente, de como nos vemos, porque necesitamos alguén en quen reflexarnos para que nos devolva esa imaxe. E, bueno, pois sí, un dos autores quizáis das últimas décadas, podíamos dicir, non, máis relevantes así da literatura española. Sí, un autor de moito... Bueno, temos algún libro máis de Ray Loriga, un autor de moito éxito, un autor no seu momento moderno, digamos, que naquela época na que triunfaban el e Historias del Cronen, ¿no? E que se facían aquelas pelis e tal. E bueno, e o que decías, inevitablemente, cando estaba mirando un pouco de que para recomendarvos o libro, de que trataba e todo eso, te leva inmediatamente a pensar en Kafka, a pensar na metamorfosis, a pensar nese momento no que o protagonista da metamorfosis se desperta e non é el, ¿no? E tal, ainda que creo que logo a novela vai por un camiño diferente, pero bueno, te leva a eso, a cuestión da identidade, que ao final é un tema recurrente en moitas das novelas que traemos aquí a este espacio para recomendar, porque creo que é unha cousa que ás persoas lle preocupa, ¿no? E como esta cosa como se chama, da otredad, o sea, que como somos nós diante dos outros, ¿no? E me parece que pode ser interesante. Pois mira, ademais eso, aproveitando desideratas dos usuarios da biblioteca, que é unha maneira tamén de axudar a reciclaxe e a manter, a darlles unha segunda ou unha terceira vida a estes libros que moitas veces están nunha casa collendo pó e pois antes de que acaben no lixo sempre é bonito non darlles esa nova oportunidade. E logo que nos traedes en galego? E en galego traigo vos un libro de Samantha Harvey que se titula Orbital. O Orbital. No. É unha traducción de Juan Manuel do Río e foi Premio Booker 2024. O libro está publicado nunha editorial que se chama Rodolfo e Priscila, que levan os escritores Carlos Meixide e Berta Dávila e que publican como xoias literarias, digamos, ¿no? Neste caso, esta novela está últimamente me aparece en todas as recomendacións que miro por internet, nos libros que hai que ler e tal, porque é unha rara avis, digamos, dentro do mundo literario. É unha novela, pero realmente non ten unha trama moi desenvolvida, conta a historia de varios astronautas que están facendo como na Estación Espacial Internacional e que están rotando ao redor da Terra, ¿no? Facendo unha serie de investigacións e tal, e digamos que conta ese día a día deles, un día deses no que pasan 16 veces ao redor da Terra e nos que eles pois alternan pois, a propia relación entre eles e os seus problemas, ansiedades que teñen que ver co que deixaron na Terra, ¿no? É unha novela na que non pasa nada, o sea, en principio, pero que está escrito con unha beleza deslumbrante. Pois, mira, ciencia ficción en galego, inda que sexa tamén, bueno, máis ben... O punto de partida é a ciencia ficción, pero o que dis ti, non pasa nada, pero pasanlles cousas a eses astronautas. Ao final, seguramente, será un tema máis persoal, que a ciencia ficción será como, bueno, dende onde parte a novela. Sí, creo que vai un pouco na cuestión esta de... Están ali como no valeiro cósmico, e eso fai que
enfronten outros valeiros persoais, non? Entonces é un pouco como unha reflexión, non creo que xa nada fantástico ni nada tal, sino simplemente eso, unha reflexión. E todo o mundo di que hai que ler a esta muller, a Samantha Harvey, independientemente polo seu estilo, sobre todo, por esa prosa tan poética, tan cuidada, onde cada palabra está escollida con mimo, non? Entonces, bueno, para os máis os lectores máis literarios ou tal, a mellor pode resultar de interés. Sí, ademais, sempre está ben, non? Que recomendemos tamén editoriais galegas, ademais como distí, non? Neste caso, unha que só escolle aquelas publicacións máis, digamos, non vamos a decir raras, pero sí o mellor pois máis para os lectores moi cafeteiros, non? E que, bueno, pois sí, Carlos Meixide, que aparte de ser membro dos da Ría, que é unha frase que eu sempre utilizo para despedir este programa, que eles dicían sempre que hai que ler, inda que se xa sempre o mesmo libro, logo ten esa vertente cultural de escritor e de promotor de outras obras literarias que a min tamén me parece que hai que reseñar, non? O traballo que fan estas editoriais por potenciar e por traer ao galego estas obras, non? Estas pequeniñas xoias, estas cousas, estas raras avis da literatura. Sí, bueno, somos moi fans de Meixide, sobre todo no seu aspecto de humorista. Estuvo aquí na biblioteca celebrando, creo que algún día do libro ou algo así, e é maravilloso, e tamén como escritor. Sí, aproveitando, metémolo aí de refilón tamén, se non liche de Home inédito, é unha novela moi divertida e que encoñeza un pouco o Santiago literario dos anos 90, podes recoñecer aí a un montón de persoas e realmente resulta moi divertido ese libro. Bueno, pois, Anabel, unha vez vistas estas novidades, che parece, continuamos camiñando pola semana, chegamos ao martes de cómic, hoxe traemos bueno, eu penso que é un persoeiro dos máis emblemáticos, quizáis, dos últimos anos, e ao mellor eu penso que xa vai camiño de converterse nun dos universais, dos históricos, dos de sempre, non? Se sumamos, pois, por exemplo, Bola de Dragón ou Detective Conan, que xa falamos aquí del, hoxe traemos, quizáis, pois tamén a outro dos grandes deste do cómic xaponés. Si, traemos One Piece, o cómic máis vendido no mundo, récord de copias, 320 millones en todo o mundo vendeu este libro no 2015. Todavía se publica, e o seu autor cumple este ano 50 anos. Eiichiro Oda fixo este manga que pertence a, xa sabes que o manga ten como unhas subdivisións aí ao que eles chaman manga shonen, que está como dirixido ao público adolescente masculino. Eles son como moi, aí hai un poquito de sexismo aí, sí, con como están dirixidos os cómics, e que normalmente se protagonizan adolescentes masculinos que están como nunha viaxe de iniciación, digamos, que empezan sendo unha cousa, e digamos que van ao longo de todas as aventuras que lles van sucedendo, se van crecendo persoalmente, claro, a viaxe do herói, exactamente. E neste caso o protagonista, Monkey Luffy, vai buscando o One Piece, que é como un tesouro, e realmente é unha historia de aventuras de retrofuturismo, porque está como o sea, esta cosa toda dos piratas recorda un pouco o pasado, pero está como desenvolvida nun futuro, e eso, un cómic o sea, básico dentro do mundo do manga, que en todas as listas dos mellores cómicos de todo o tempo do mangas está este libro, e xa te digo, o máis vendido, que ten os seus correspondientes películas de anime, e que é un clásico do mundo do cómic. Si, ese mal non lembro, creo que fai pouco, debe de ser fai un par de anos, ou o ano pasado, fixeron unha película destos que chaman live action de One Piece. Non sei se se pode ver en algunhas plataformas estas que temos para consumir audiovisual, pero creo que tamén foi un éxito total, e que é verdade, é dicir, ao final moitas veces vemos este xénero, non, do manga ou do cómic en xeral, non, como un xénero menor, agás,
certas novelas gráficas ou certos autores moi concretos, pero é verdade que o público non pode estar enganado cando hai un consumo tan masivo deste tipo de obras, a pesares do que distí, non? Buscan un público moi segmentado, adolescente, masculino, porque logo tamén hai outras obras que son para adolescente, feminino, e ao mellor debería de haber obras para para todo tipo de públicos, pero bueno, o éxito é incontestable, a lo menos do público. E logo eso é, digamos que como saen, porque claro, o feito do manga xaponés é moi complexo, non? Entón, ali moitas veces se publican primeiro en revistas e despois das revistas pasan a publicacións, non? Entón, a mellor son revistas que están dirixidas como a un público determinado. Nos que o recibimos desde o mundo occidental e digamos que non estamos dentro desas categorías, este libro o lee todo o mundo, o leen igual os homes que as mulleres, sí, que os adultos e os nenos, ¿no? Entonces me refiro que pode que originariamente este dirixido a un público, pero que o leen todos os públicos. Curiosamente sucede unha cousa que as cousas que están como moi especificamente dirixidas aos homes, os leen os homes e as mulleres, e as que están moi especificamente dirixidas ás mulleres, solo as leen as mulleres. Entonces este libro digamos que goza de todo o público. Bueno, pois antes de continuar percorrendo a semana, o martes tamén tedes unha nova xuntanza do Clube de Lectura, non? A última deste curso, vamos a descansar no mes de agosto, retomaremos en setembro o Club de Lectura e en esta ocasión vamos a comentar entre todos o libro de Sara Mesa, Un amor. Que creo que xa falamos dela aquí en algunha ocasión cando tiñamos a Sara Mesa como autora do mes, un libro estupendo que ten unha versión cinematográfica estupenda de Isabel Coixet e que reflexiona sobre, bueno, a historia dunha muller que por un conflicto personal decide irse a vivir a unha aldea e como se vai desenvolvendo ali a súa vida, donde atopa de repente un amor inesperado e complicado e conflictivo. E, bueno, unha novela, Sara Mesa escribe maravillosamente ben, é unha autora enorme e a novela ten moitos temas que espero que nos den para unha reunión moi interesante. Vale, pois cambiamos de día, chegamos ao mércores de entreversos, que aquí sempre nos traedes algunha boa recomendación de poesía, que é un xénero que, bueno, xa sabes que eu non son un grande consumidor por non considerarme entendido, e que sí que é verdade que é un xénero que conta con menos lectores que a prosa, pero bueno, ao longo de toda esta temporada houbo días que trouxemos a autores universais, non? Aproveitamos para falar da súa obra e a veces incluso para descubrir, non, cousas novas dentro deses autores universais. Pois si, traigo vos hoxe a Manuel Antonio, un clásico tamén, porque un 28 de xuño, hai como que 3 días de hai moitos anos, de 1922, casi 100 anos, falta nada, o sea, non, pasa de 100 anos, publicou xunto a Álvaro Cebreiro o Manifesto Máis alá, o manifesto vanguardista da poesía galega. E é unha cousa interesante porque nese momento ese manifesto supoñía unha ruptura, porque como todos os manifestos vanguardistas o que pretende sobre todo é romper coa tradición, e cando falaba dos autores fala no manifesto de que os autores vellos non son vellos, son os devanceiros, o peor son os autores de hoxe que son vellos, porque non cambian a maneira de traballar, non cambian a maneira de escribir. Entonces digamos que Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro neste manifesto máis alá propoñen renovar a literatura da época, no? Textos máis urxentes, con un discurso máis agresivo, a ruptura coa tradición e a liberdade do acto creativo, inda que non se suman a ningún ismo dese momento, o futurismo, non sei que tal, sino que digamos que deixan eso máis aberto. Sí que hai unha cousa peculiar nese manifesto, que é unha posta polo idioma moi radical, o sea, e por certo compromiso político tamén, no? Manuel Antonio é un poeta maravilloso que só publicou un libro en vida, de 4 a 4, porque morreu
con 30 anos víctima da tuberculose. Este libro de 4 a 4 é un libro que creo que moitísima xente coñece, ou incluso, se non o coñece, algunha vez escoitou os poemas. É famosísimo o poema de fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós, todo o mundo escoitou eso nalgúnha ocasión. Un autor que naceu no ano 1900 en Rianxo, que non sei que ten Rianxo, que de verdad vai a perquirse un pouco ali a ver se nos chega o talento ou a inspiración, e que, bueno, que escribiu este libro mentras estaba embarcado nun barco, porque o libro vai fundamentalmente fala de eso, e o barco se chamaba, que teña que apuntado, Constantino Candeira, e morreu de tuberculosis igual que seu pai aos 30 anos. Se publicaron posteriormente escritos que deixou el tamén, pero bueno, digamos que este é o seu libro esencial. E é unha poesía que seguramente sorprenderá a moita xente que a mellor nunca leu, por moderna, por bueno, o sea, acabamos de decir que pretendían romper, digamos, co establecido, ¿no? E esa ruptura tamén lle costou a Manuel Antonio atopar un sitio, digamos, dentro do establishment, digamos, da literatura galega do seu momento, ¿no? Pero é un autor a recuperar e moi interesante. Recomendo que hai unha casa museo de Manuel Antonio en Rianxo, si estades de vacacións por aí. Pois mira, haberá que aproveitar para achegarnos a ese centro de interese. Se hai algo sobre Rianxo, pois poder visitar a parte, obviamente, de Vila de donde naceu Castelao. Pois mira, Manuel Antonio, que diste que terá Rianxo. E haberá que levar un libro, haberá que levar un cuaderno e un bolígrafo, porque a ver se ten aí unha inspiración maravillosa e podemos aproveitala e sacar un libro aí estupendo, mecidos aí no aire de Rianxo. Moi ben, pois pasamos de día, chegamos ao xoves, onde sempre nos facedes, agora que descansamos dos nenos, descansamos dos xoves na Bilio, pero sempre nos faces unha recomendación de unha obra literaria que vai acompañada dunha obra audiovisual. Sí, neste caso, además, vamos a aproveitar que hoxe xoves temos o segundo club de lectura, o último tamén deste curso, ahora descansaremos no verán, e estamos lendo El perro de terracota de Andrea Camilleri, da que son fan incondicional. Este é un libro do Comisario Montalbano. Seguramente moitos de vos teredes visto Comisario Montalbano na serie que emite a segunda cadea da televisión pública española, e tedes, que está disponible en RTV Play, unha serie estupenda na que o propio Camilleri contribuiu, o sea, traballou nos guións. Además, eu que son un pouco chiflada de Camilleri, me lín bastante da novela das novelas de Montalbano. Chega un punto nas novelas de Montalbano en que xa se estaba emitindo a serie, que hai un xogo aí intraliterario no que o protagonista Montalbano di que vai a ir coa moza de vacacións unhos días, e a moza quere ir a un sitio e dice, no, aí non vamos porque están grabando esa serie sobre min, e eu paso de ir aí porque este actor está calvo e eu non estou calvo, e non sei que. Foi aí unhos xogos intraliterarios moi graciosos. As novelas son maravillosas, son como un fresco de Sicilia, con todo eso o que implica, ¿no? Con uns personaxes moi marcados, moi interesantes, moi graciosos algúns. Hai un policía que está atendendo o teléfono que confunde todos os nomes, que confunde todos os recados, que resulta moi gracioso, e donde todo o tempo comen. Se estás lendo a Camilleri, inevitablemente vas a querer comer pasta, e vas a querer facer pasta arrabiata ou pasta norma, porque todo o día se dedica a comer. Hai espacios en internet donde solamente están as recetas de Camilleri, o sea, as recetas das cousas que come Montalbano. Montalbano, además, que o nome é un homenaxe a Montalbán, que lle encantaba a Camilleri, e que tamén Carballo xustamente se caracterizaba polo seu interese pola gastronomía. Hai outra serie tamén que está disponible tamén nas plataformas, creo que está disponible en Movistar, se non me equivoco, que é El joven Montalbano, que é un spin-off, digamos, que saliu a unha especie de precuela que saliu polo éxito do Comisario Montalbano, que se desenvolve además neses espacios naturales de Sicilia, todo moi italiano,
y moi veraniego, o sea que ahora mismo nos viría estupendo. Claro, ademais entronca moito tamén co que falábamos antes dese centro de interese, como unha novela nos pode transportar a un lugar, pois eso, a través da gastronomía, bueno, redundamos algo que xa levamos comentando aquí moitos meses, non? O grande éxito do xénero da novela negra é como conseguiu que crearades un novo clube de lectura específico só deste xénero, e mira, cantos autores saen, como inspiran obras audiovisuais e bueno, neste caso pois vennos moi ben tamén para falar de viaxes e de turismo. E además que diferentes todos, porque me refiro que digamos que nas obras de Camilleri a cuestión detectivesta importa hasta un punto. É dicir, é máis toda a cuestión do ambiente que non tanto, a mellor, o que ele está investigando. Os personaxes son o interesante. Montalbano é un personaxe maravilloso, ten un montón de sentido do humor, moita ironía, teñen unha relación coa legalidade bastante curiosa e é moi divertido lelo, e non é unha novela negra mellor como outras que limos no club de lectura, moito máis oscuras, máis pois, por exemplo, cando comentábamos a novela de Pedro Feijóo, que veu a Reunión, no? Que é unha novela difícil no sentido de dura, de oscura. Entonces, unha cosa que aprendimos neste club de lectura, neste curso, é que pode parecer que a novela negra é un xénero como moi marcado, e sin embargo ofrece mil maneiras de achegarse, digamos, ao mundo deste detectivesco ou do mundo dos crímenes. Bueno, pois deixamos xa atrás Italia e a pasta e esas novelas tan evocadoras. E chegamos xa ao venres, onde, como cambiamos de mes, entramos xa no mes de xullo, temos nova autora do mes, non? A quen nos traedes para este mes de xullo? Pois imos dedicarlle a autora do mes deste mes de xullo a Rosa Neiros, unha autora galega, xornalista, que estudiou Ciencias da Comunicación, que traballa en diferentes xornais e colabora en diferentes empresas que se dedican ao mundo da comunicación. Ahora mesmo creo que traballa para o Consello da Cultura Galega e veciña casi, naceu en Meirás, en Valdoviño, e bueno, ten unha amplia produción tanto de literatura infantil e juvenil como de literatura para adultos. Estuvo en algunha ocasión na biblioteca, no club de lectura, lemos a súa novela Veu visitarme o mar, e é unha autora que ao longo deste mes iremos desgranando diferentes aspectos da súa produción literaria, pero que nunha entrevista que lle lín contaba que ela o que lle apetecía máis era contar historias, que ela creía que estudiara xornalismo por esa cuestión de contar historias, e que cando era pequena tiña un padriño que estivera en Cuba e que sempre lle estaba contando historias. Entón, cando lle preguntaban que quería ser de maior, ela decía que quería ser pensionista, porque o padriño era pensionista, pero non era por ser pensionista, sino por contar as historias, porque el contaba continuamente as historias que vivira en Cuba, ¿no? Entón, desde esa perspectiva, digamos, que traballa na literatura, e eso ten títulos moi coñecidos: A noite das cebolas, ou Sibila, ou Resistencia, que tuvo no seu momento moitísima repercusión, pero tamén moitísima novela infantil e juvenil que coñecemos. Amoteleo, esa serie de 3 libros que tuveron tamén moitos premios, foi Premio Merlín, premios tenos prácticamente todos, e aínda hai pouco que recomendamos, hai poucas semanas, unha das súas novelas de infantil, Faísca e a nena neandertal, aquí neste espacio. Unha autora que creo que pode darnos moito xogo, da que temos bastante producción e que nos encantará que a xente se achegue un pouco a súa obra. Tamén os venres sempre nos facedes algunha recomendación de algunha obra que está relacionada ou coa nosa vila ou coa comarca das Pontes. Xa vimos todo tipo de publicacións, dende guías turísticas ata libros de fotografías que nos retrotraían a fai 70 ou casi 80 anos. Non sei cal é a proposta que nos traedes hoxe aquí neste espazo na nosa vila.
Pois hoxe traigos unha proposta un pouco peculiar, que é este libro Unha foto, un poema, que recolle os 10 últimos anos da exposición de fotografía que en breve, este mes, inauguraremos no Colexio Santa María, no patio do Colexio Santa María. A inauguración será o día 10 de xullo, estamos aí ás portas, e entonces traigovos o libro no que se recolleu, digamos, solo parte desa producción desde o 2014 ao 2024. Aparecen as fotografías dos fotógrafos ponteses e das fotógrafas pontesas e os poemas que no seu momento formaban parte desa imaxe, no? O libro se presenta con o poema nunha das páxinas, a fotografía na outra, e despois unha foto de como era a montaxe que se expuxo no seu momento no patio de Santa María. Estamos xa a preparar a nova edición de Unha foto, un poema, e me parece como ten esta parte como literaria destes poetas das Pontes e esta parte visual das fotografías, un libro que foi maquetado por Marisol Souto, que é unha das fotógrafas que participan na exposición, e que me parece moi fermoso para ver. Sí, ademais, como ti dis, non? Xa é unha cita clásica durante as festas, ou, bueno, previa ás festas, non? Tamén é unha maneira de levar a cultura á rúa, pois, e aunar dúas disciplinas que ao mellor podes pensar que non están moi relacionadas, pero evidentemente ver unha imaxe parece que nos quere evocar algo, e que a interpretación desa imaxe é totalmente libre, que cada persoa vai interpretala dun xeito distinto, e obviamente os poetas e as poetas van a darlle tamén esa sonoridade, non? E van a enriquecela con esa peza que escriben, e bueno, sí que poder recollelo todo nun libro, non? Para, bueno, pois poder consultar un pouco e facer ese percorrido pola historia desa exposición, pareceme dende logo que moi recomendable para a xente da vila que poida chegarse e solicitar este libro. Sí, o que máis me gusta do proxecto, digamos, que me toca, o sea, estou medio metida aí por traballo e tal, é esta parte do proceso creativo, digamos, non? Esta cuestión de que os fotógrafos reciben un poema e fan unha foto, e os poetas reciben unha foto e fan un poema. Esta cuestión de casar as dúas cousas para conseguir unha obra artística única é o que máis me interesa da exposición. Creo que algúns poemas que se fixeron para esta exposición teñen unhas alturas enormes que a veces, e ese poema seguramente nunca o faría o poeta, porque digamos que a foto o puxo nunha tesitura que a mellor non se poñería só. E igualmente sucede no caso contrario, non? Entonces me parece esa colaboración me parece super interesante, e logo que a exposición seña ao aire libre, o que implica que todo o mundo a pode ver e que moita xente a ve ao descuido ou a ve sin querer, digamos, a mellor nunca iría a vela a un espacio expositivo, é moi interesante. E logo a cuestión da gratuidade de todo isto, quero dicir que os fotógrafos fagan isto de maneira altruista, que os poetas fagan isto de maneira altruista, digamos que este aporte cultural solo polo desfrute do traballo e dese proceso en común me parece moi interesante. Sí, a min, bueno, nada que engadir o que acabas de dicir, non? O sea, un apuntamento moi acertado pola túa parte, que a parte desa sinerxia entre dúas mentes creativas en ambos sentidos, non? Como ti ben dís, aos poetas preséntaselles unha fotografía e eles escriben en base a esa fotografía, e ao revés, non? Ao fotógrafo preséntaselle un poema e ten que ilustralo de algún xeito, buscar a inspiración ou pensar unha imaxe, e logo o poder gozar da cultura e da creatividade da xente gratuitamente na rúa, o sea, eso xa me parece pois como un paso máis, un nivel superior, non ter que ir a unha sala de exposición, senón poder gozar destas pezas de arte mentres vamos camiñando aquí pola vila, pois dende logo moi acertado, e o gallá dentro de moitos anos poidamos dicir que temos un recopilatorio dos 20 anos desta exposición.
O galla. Bueno, pois ata aquí, non? A semana, esta primeira semana do mes de xullo. Anabel, non sei se tes que engadir algo máis, como estades preparando as festas, sabemos que temos aí algún festivo polo medio, pero bueno, hai movimento, non? Sí, estamos preparando o parque, como a sempre, e nada, non morrer de calor, por Dios, aquí levámoslo regular, e nada máis, que disfrutedes moito das festas, que xa estamos empezando aí a quentar motores, e xa a semana que ven máis, xa empeza a ver cousiñas. E nada máis, e o momento axeitado para ler, xa que temos máis tempo libre, estamos máis tranquilos, máis relaxados, e a lectura sempre abre outros mundos interesantes. Pois moitísimas grazas, como sempre, Anabel, que dicirche, un placer, non? Poder conversar contigo de todos estes temas, partindo da literatura, ao final, pois rematamos falando de cultura e de cousas, eu penso que interesantes para os ouvintes. Moitas gracias. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.